Non son nin as 11 da mañá e na Praza de Abastos de Meis xa case non quedan exemplares de galo de curral. Moi ben, pois mira ti que horas son, As 11 menos cuarto e xa ves que case non queda produto. Moi ben, home, con dicirche que había un señor aquí desde as 7:30 da mañá esperando por nós. A tradición manda neste municipio e como cada 22 de decembro as produtoras puxeron á venda os seus mellores exemplares. Nesta edición venderon uns 150 galos, os que hai que sumar as encargas previas que xa venderon onte. Hubo algún que veu xa reservado, pero moitos xa os colleron ayer na casa. A maioría dos 150 que viñeron para aquí para vender aquí, e xa ves que, bueno, ainda quedan algúns, pero xa non quedan moitos. O galo de curral de Meis ten cada vez máis seareiros, un produto que gusta e que conquista pola noite boa os padais máis exquisitos. A carne é insuperable, riquísimo, e suelo comprar en marzo tamén, eu teño o teléfono delas, os polos, que son de 6 meses, criados en 6 meses, este teñen 9. E a verdad que compensa, porque un simple polo xa vale 6 euros o kilo, e isto é inconfundible o sabor. Vin, claro, a propósito desde Vigo a compralo. Xa é a segunda vez que veño, xa vin fai anos e agora volvín outra vez. A primeira vez foi por publicidade, encontrámoslo pola prensa, que se celebraba en Meis o do galo de corral. E dixemos, pois vamos alá a miralo, viñemos aquí, o primeiro ano que viñemos a propósito, a ver o que había e xa compramos aquí directamente. As produtoras presumen dun produto de alta calidade, criado en liberdade e alimentado do mellor xeito. O galo de corral de Meis o que o fai diferente, a parte da mantenza, que comen cousas naturales, tal, comen o millo e o trigo que se colleita e tal, e as verduras e erva, pois andan soltos. Despois de 2 meses que están no galiñeiro porque son pequeniños, a partir dos 2 meses andan todo o día soltas á mañán, chova non chova, hasta a noite. Eles cando tal albrijan salir debaixo dun alpréndico que tal e andan todo o día correteando. E a hora de cociñalo contannos que hai moitos xeitos de preparalo porque en calquera xeito está bo. De moitas maneiras, podes asar enteiro, podes asar troceado, como toda a vida. Hai que no desguesa e fai no relleno, hai moitas formas de facelo. Eu preparo troceado, guisado como toda a vida, como se fixo antes cos verduritas e salsa e nada máis. A xornada en Meis rematou cun show cooking da man do estudantado do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés, cun menú protagonizado, como non podía ser de outro xeito, polo galo de curral.